Asador Restaurante Bacabella en Bertamiráns, Pastelería Salón de Té Dulce Victoria no Milladoiro, a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns e a Alianza Francesa en Santiago patrocinan Escola de Pais. Benvidos á Escola de Pais. Hoxe imos falar dun tema que penso que foi dos que máis en educación unha evolución maior, non sei se boa ou mala, sufriu nos últimos tempos, que foi a relación entre as familias e a escola. Para falar deste tema temos connosco a Concha David de aprendereducar.org Galicia. Benvida, Concha. Bien hallado, Carlos. Tamén temos a Eva Garea, profesora de Filosofía do IES de Ames. Benvida. Hola, boas tardes. E temos a Julio Díaz, que é presidente de AMPE Galicia, que é a Asociación de Profesores Estatais. Benvido, Julio. Boas tardes. Dicía que non sei se para ben ou para mal as relacións entre a familia e a escola mudou nos últimos tempos dun xeito, pero eu penso que pasaron dun extremo a outro. Non ti antes chegabas da escola e dicías que che castigara o profesor e era palabra de Dios, non? Non había ningún tipo de matiz. Como eu tampouco era tan bo pensar que era un dogma, non todo o que se dicía na escola. Pero agora pasamos a que os profesores están absolutamente, ou parece, non, que hai unha tendencia a cuestionalos constantemente. Quen fai unha radiografía? Bueno, xa que temos unha profesora, claro. Tita, eu sou presidente de AMPE. Bueno, eu, a verdad que sou profe e ademais son nai, e entón podo ter as dúas ópticas, se me permitides. Ainda que, claro, unha óptica de nai un pouco sesgada, pero non te creas, ás veces teño que incluso poñer o punto e decir, oye, que sí, pero frena, non? Bota o freno. É verdad que desde que eu empecé a traballar, que fai agora 30 anos, este é o meu ano 30, as relacións entre familia e escola mudaron, eu creo que sí. Que os pais hoxe en día son máis protectores cos fillos, pero tamén é verdad que hai son máis protectores na casa tamén, non? E na vida cotidiana, e todo iso se reflicte na escola, porque enseguida os queremos defender de calqueira ataque suposto que nos creemos que é suposto, non? A súa felicidade ou máis ou menos benestar. Pero por outra parte tamén hai outra parte, outra cara da moneda, non? Que os pais e as familias somos moi protectores, pero ao mesmo tempo tamén hai un desligamento maior, sobre todo no que son as etapas da adolescencia, se nota moitísimo, non? Que os pais, sin embargo, non pretenden deixar os fillos na escola e moitas veces ni siquiera facerse cargo, non? É dicir, temos as dúas cuestións, que creo que serían dúas cuestións a traballar aquí ou a discutir aquí na mesa, porque os profes, por exemplo, de secundaria nos queixamos moito de que os pais, unha vez que os chavales chegan á secundaria, en primeiro aínda veñen por aí e fan as tutorías, en terceiro tens que chamalos a casa e acosalos para que a veces veñan. Porque isto das tutorías como vai? Hai que ir cada determinado tempo? A ver, é un pouco flexible, os profesores temos un horario de tutoría semanal, tanto de tutoría da nosa materia como a tutoría central que centraliza un titor, e normalmente, se hai algún problema co rapaz, o profesor utiliza a hora para chamar a casa e concertar citas, ou ben os pais poden chamar ao tutor e concertar citas dunha maneira flexible, é dicir, non hai un día señalado para que veña cada alumno, inda que cada tutor pode leválo como queira, hai algúns que fan reunións periódicas, outros que o toman de unha maneira máis laxa, pero as tutorías funcionan, están aí para esa relación, claro. Concha? Ella lo señala muy bien, señala el hecho de que hay, digamos, dos etapas. Yo señalaría la etapa que va del ciclo primero de infantil y segundo de infantil hasta primaria, ¿no? Donde los padres ahí, precisamente, como ella bien dice, por ese efecto de protección, se preocupan muchísimo de ir al colegio, de ver cómo está el niño, si está integrado, si tiene algún problema de relación con sus iguales. Luego, cuando ya va en primaria, se preocupan de saber si tiene deberes, si va bien en el cole, si progresa adecuadamente en las distintas facetas, pero luego como que llegan a esa edad de los 12, 13 años que les dejan una libertad
pero que no es una libertad, digamos, sino que incluso llega a ser una especie de libertinaje, ¿no? Es decir, ellos dicen, bueno, como que ya han cumplido esa etapa en la cual el chaval deja de ser autónomo, deja de ser dependiente de los padres y pasa automáticamente a ser autónomo. Esto hace que, primero, el chico siente el desarraigo, es decir, hasta ahora me controlaban, me acompañaban al colegio o iban a preguntar cómo yo iba, y por otro lado, ahora ya me han dejado libertad, ya voy con los mayores del colegio y ya puedo ser yo el que decida sobre qué hacer, cómo hacer y demás. Y luego si a eso unimos que también hay un número importante de padres que por conocimientos pueden ayudar menos a los hijos en esa etapa, pues hace que efectivamente ese desenganche con el hijo vaya siendo mayor. Y claro está, cuando los profesores llaman a los padres, decíamos antes, lo comentábamos fuera de cámara, que normalmente no se llama a las tutorías, a los padres, cuando el chico no tiene problemas, se llama cuando hay problemas, ¿no? Pues curiosamente van más aquellos que no tienen problemas porque tienen un interés especial en saber cómo va el chico y porque el chico también o la chica también lo perciben así, ¿no? Es decir, si sus padres tienen interés. Y por el otro lado están los que, aunque se les llame insistentemente, no acuden a las tutorías y que son precisamente aquellos que más las necesitan. Julio, ao final a xente moitas veces temos a imaxe de que o contacto familia-escola tiña que ser solamente para ver como van, non? Si vai ben, si vai mal, pero penso que é un mundo moito máis amplo, non? Claro, nosotros moitísimas veces nos atopamos que incluso moitísimo profesorado asimila que desde que o rapaz atravesa a porta do colexio é responsabilidade do centro e debería ser certa esa situación, a situación educativa é unha situación que dá dentro da aula e a situación no entorno familiar. Por eso nosotros moitísimas veces decimos que nos doi moitísimo que os pais se inmiscúan no noso traballo cando somos unha das profesións mellor valoradas polo CID, porque nosotros precisamente non vamos ás 8 da mañá á súa casa a decirlle que ten que desayunar, que ten que vestir, pero sí que é importante que ten que haber unha relación fluida para que isto funcione. É dicir, nós ahora vamos a sacar unha revista próximamente a todo o profesorado de Galicia donde pon claramente que o único que interfire no meu aprendizaxe é a miña educación, é dicir, aí o problema que temos precisamente é como están educados os rapaces. Desde logo veremos por que pasan todas as cosas que pasan, pero está clarísimo que comentaba Concha, é dicir, nosotros normalmente nos moi difícil contactar cos rapaces que temos máis problemas e cos rapaces que temos máis que levan peor o desarrollar o currículum, porque precisamente eses pais o que nos están trasladando que detrás de un problema educativo pois só haber un problema familiar. Entonces sí que é imprescindible que haya unha relación fluida. O profesorado intentámoslo por todos os medios, pero está claro, os pais que máis nos veñen a visitar son os pais dos alumnos que van mellores. Nos costa moitísimo que eses alumnos que teñen máis problemas, os seus pais veñen a falar con nosotros, pero se non funciona o nexo familia-profesorado, a cousa non vai ben. Isto é un traballo conxunto que hai que facer entre varios. Eva. Bueno, eu estaba aquí anotando algunhas cosas. Claro, por eso, non sei se din paso. Porque penso que hai varias cuestións que aínda que moitos profesores sí que teñen esta idea que el transmitiu, non? De que os nenos cando entran no instituto son nosos, non? De alguma maneira, non da nosa propiedade, pero bueno, que están baixo o noso cuidado, sí que hai moitas cosas que nós non podemos solucionar. E somos conscientes de que ademais non nas podemos solucionar. Algúnas, por exemplo, non sei, nenos que teñen problemas de saúde que interfiren na súa aprendizaxe e que nós non podemos tomar decisións por eles. Moitas veces estás vendo un neno que suspende 5 e tes a sensación, bueno, para isto están os equipos de orientación, de que ese rapaz ten unha problemática de saúde neurolóxica, psicolóxica, de moitas índices nas que sin a colaboración dos pais é imposible solucionar, non? Moitas veces chama no departamento de orientación, por mediación dos tutores, chama aos pais e te atopas a veces con respostas moi variopintas, porque claro, logo interfiren moito as creencias familiares cos consellos que se dan na escola, non? E desde pais, por exemplo, que rexeitan un tratamento, levar ao rapaz a un tratamento psicolóxico, hasta pais que lles parece que te metes en cuestións íntimas, que non, efectivamente, que non son deles. Claro, a verdade decía, bueno, poña un exemplo, non? Nos consideramos que, pues, por exemplo, a alimentación, o vestido e tal é cosa dos pais, pero cando che chega un neno
a clase sin desayunar habitualmente, con mal olor corporal, o cal implica, non é unha molestia para o profesor, pero sí que se vai a encontrar descontextualizado na aula, con problemas de bullying cos compañeros probablemente futuros e tal, aí tes que intervir ca familia, non queda ningún outro remedio, non? Eso por unha banda, é dicir, hai problemas que son familia, escola, sí ou E sí. como te preparas para iso? Supoño que isto ao final isto é unha cuestión de ir collendo A ver, isto fondo, te leva a non? marea. Te leva a marea como a madeira de derribo. Entonces chega un momento que, claro, te atopas con este Claro, problema. pero digo, un profesor non está preparado para isto, non está preparado para dicirlle a un pai non, digo, isto non se escoita, eso non se estudia na carreira, non? Claro, a eso me refiro. Sabes o que pasa? O que pon ladrillo a primeira vez, a mitad do cemento vai para o suelo, pero cando xa levas moitos ladrillos postos, Claro, entonces, pero quero decir, Julio, que ao isto é final, unha cousa de experiencia ten tamén, un punto da mente como sí. de violento, de que de un señor que lle diga, mira, é que o teu fillo non cheira ben, ou... Bueno, hay un problema también ahí con los chavales. Los chavales cuando llegan a esa edad de los 13, 14 años, 15 años se vuelven bastante, con perdón, sucios ellos, y aunque a veces, aunque los Todos padres... no xeralices, vale, Concha, mira que che gusta xeralizar. bien, pero en términos generales... Non todos. Vale, non todos, pero en términos Nin todas. generales. Entonces, para los padres yo lo veo, porque claro, yo vuelvo e insisto, yo ya lo sé que a veces generalizo, pero es porque a mí me llega pues lo mejor, entre comillas, de cada casa, ¿no? Entonces, los padres sí que quieren que los chicos se aseen, sí que quieren que los chicos bueno, vayan... pero puxemos, están hablando de familias, me imagino que estás hablando de familias con problemas sí, pero logo hai problemas que non afectan a ese, bueno, o sea, para non irnos a esos casos, sí, ¿no? sí, claro. Por exemplo, casos como a vestimenta dos nenos e das nenas na escola, ¿no? Que é un problema co que os profesores e as familias chocamos habitualmente, e é un problema que se está dando máis últimamente que nunca, ¿no? Porque as normas sociais relaxáronse moito con relación á vestimenta en xeral, ¿no? Sobre todo nos adolescentes, e eu que son nai, o vivo en primeira persona, non? Porque os pais vamos a comprar roupa cos fillos e, bueno, a roupa que está nas tendas, pois é a que, claro, e compras o que hai nas tendas, non? E non todo o mundo ten poder adquisitivo para ir a comprar, non sei, a Dolce Gabbana ou a sitios así, non? Entón, claro, logo a escola precisa tamén, por outra parte, de que haya tranquilidade na aula, e a veces pois hai conflictos, non? Por este tema pois, da vestimenta e de tal, porque son adolescentes, non? Estou traballando en secundaria e son adolescentes, e hai moitas cosas que influyen aí. Entón, claro, aí hai un problema. O sea, estás ti, os alumnos e as hormonas. As hormonas e os pais. Claro, está toda esa mezcla na aula. Ti chamas a un pai e lle dis, oiga, é que, mire, o seu fillo pois ven vestido desta maneira e non pode vir vestido desta maneira, pois porque isto é un sitio onde se ven a estudiar, non se pode chamar a atención, en fin, intentas, ¿no? Tal. E te atopas con varios tipos de respostas, ¿no? Hai os pais que efectivamente che din, sí, pero non podo facer nada, porque isto, claro, claro, todos fixemos, non? No, vestido da casa e te cambias. Claro, exacto, de camino te cambias. E logo está o pai que di que non temos razón, e que a escola ten que modernizarse, non? En isto e en outras cousas. Bueno, entón, aí hai conflictos, e son conflictos que non teñen nada que ver con familias desestructuradas, ao contrario, a veces teñen que ver con familias que económicamente están ben e que son familias estructuradas. Entón, eu creo que falta, na relación familia-escola, falta o que había antes, e eu creo que en ese sentido sí que cambiou algo, non? Antes había como unha sociedade moito máis unitaria, non? Na que as normas sociais estaban máis consensuadas e todo o mundo... unha cousa, perdoa. Antes había máis sentido común que o menos común dos sentidos. Unha cabeza unha cousa que non ten nada que ver, que foi unha entrevista que lle leí unha vez a un autor e que decía que dicir familia desestructurada era unha redundancia. Sí, todas as familias... Que todas as familias teñen algo de desestructurado ao final. Sí, como empeza Ana Karenina, non? Todas as familias infelices son cada unha a súa maneira. Dicía Eva algo que me parecía interesante facer así falaba de honestidade, non? É honesta a relación entre a familia e a escola? Bueno, xe temos un problema importante nos centros e nos reflexamos todos os anos no defensor do profesor. Nosotros temos detectado unha figura que se puxo en marcha fai anos. Me vais a preguntar despois afondamos nesa figura. Pero pose en marcha precisamente porque nos últimos anos nós temos máis problemas cos pais que temos cos alumnos, é dicir, Non, pero referíame a honesta. Si de repente os pais, pois eso, pois o que diste que, mira, si, non debería ir así vestido, pero non ou vestida, pero non podo facer nada. No, eu creo que en ese sentido sí, o que pasa que logo
Logo hai un tipo de circunstancias que nas que interveñen esa sobreprotección e a veces malentendida por parte dos pais, e eu me inscribo en ela tamén, non? Como nai. Por exemplo, te vou poñer un exemplo para que entendas, non? Unha cuestión que estamos tendo ahora nos centros e que aínda outro día discutía cos meus compañeros. Está o tema de que os pais cada vez máis veñen a pedir os exames dos seus fillos, copia do examen. É verdad que temos instruccións da Consellería de que os pais... Do exame feito. Do examen feito. Temos instruccións da Consellería de que esos exames forman parte do expediente académico do alumno e que, polo tanto, teñen dereito a eles. Pero non teñen dereito de calqueira maneira. Bueno, eu entendo e creo que moitos compañeros entendemos, e outro día tiñamos unha discusión tamén, non, con unha nai que quería eses exámenes de unha maneira informal, non? Que o profesor lle dira dunha maneira informal e unha compañera me preguntou e lle dixen, hombre, eu de unha maneira informal non llos daría. A mí me deixa por escrito que ela levou eses... deben pagar unhas tasas, están retirando un documento administrativo. A mí me deixa por escrito na Consellería do Centro de que ela se leva estes exámenes. Claro. E non porque eu sospeite de nada, pero que os profesores tamén temos obligacións e as familias a veces non entenden isto, non? Eu teño unha obligación legal, eu son custodio dese examen. Entón, ese examen eu podo dar a un tutor legal de ese rapaz. Non podo darlle o examen o primeiro que veña pola porta, porque o pai me pode denunciar por facer eso. Entón, o que nos estamos atopando moitas veces, non? É que os profesores a veces, nese rifirrafe que as familias terminan, por exemplo, facendo este tipo de cosas e logo aparece un examen nunha rede social, vale, co chiste de costumbre que a favor ou contra do profesor eu aí xa non me meto, pero claro, logo ninguén se responsabiliza, por exemplo, deso, non? E ese é un exemplo de tipo de problema, non? Entón, as familias, por exemplo, entenden mal, por unha parte, existe moito da escola, pero logo entenden mal que a escola tamén ten unhas normas que cumplir e que non somos funcionarios, vale? E somos funcionarios e, polo tanto, temos que lidiar non só o sea, temos que facer o ben para as familias e para os rapaces, e eu creo que teñan unha copia do examen é algo bo e, ademais, algo que pode ser moi beneficioso. Pero eu teño as miñas normas que cumplir tamén como funcionario, non? E iso sí que se nota, é unha fonte de conflicto entre as familias que queren que todo sea moito máis informal e moito máis tal, non? Eso e as faltas dos alumnos é outra fonte de conflictos tamén entre familia e escola. Nosotros cuando hacemos las charlas lo representamos, ¿no? El antes y el ahora de cómo era la relación escuela-familias. Antes llegaban los padres a hablar con el profesor y le ponen, mire usted, pero qué es lo que ha pasado, tal, pero cómo este muchacho ha suspendido, y claro, el profesor le daba toda una serie de razonamientos adecuados que se resumían en uno, mire, su hijo no ha estudiado, ¿vale? Entonces el padre o la madre llegaba a casa y le ponía el correspondiente correctivo al hijo o a la hija. Hoy la diferencia es que el padre llega al profesor y le dice, ¿por qué ha suspendido usted a mi hijo? Eso sí le trata de usted, ¿vale? Cuando el profesor le da una explicación o intenta incluso dársela, el padre ya le está cortando. No, es que usted le tiene manía. Es que ya me ha dicho mi hijo que, es que ya dicen los tal, que luego los grupos de WhatsApp, no, porque ya me ha dicho mi mujer que en el grupo de WhatsApp dicen esto y lo otro y lo otro. Claro, esa es una falta total de respeto y que además encima, como comentábamos antes fuera de cámara, lo suelen hacer acompañados del hijo y lo que está observando el hijo es que pueden decirle cualquier cosa al profesor y que todo está permitido. Decían este día en la convención que hubo aquí en Santiago sobre educación que falta muchísima valoración del profesorado, es decir, todo aquello que teníamos antes de don José o don Antonio, don Pepito, tal, eso se ha cambiado por el profe en tal, y no es así, es decir, cuando recurrimos al famoso informe PISA, cuando vemos los resultados, vemos que en aquellos países donde el profesor está más valorado, cosa, por ejemplo, de los países nórdicos, ¿no? Es porque evidentemente se le da el valor que tiene, es decir, a nadie se le ocurre, bueno, últimamente hasta sí también porque hemos perdido un poco las formas, los respetos, pero los médicos es una profesión muy valorada en nuestro entorno, ¿no? ¿Por qué se ha perdido ese respeto hacia el profesor cuando el profesor es la figura que de alguna manera, digamos que influye más directamente en lo que va a ser el futuro personal de nuestros hijos? Y eso es algo que no valoramos, cuando en realidad pasan más tiempo con los profesores en clase de lo que pasan con los padres. Y desde luego hablan más
con los profesores que con sus propios padres. Concha, Espera, Julio, que lle teño que levar a contraria a Concha, Sí. que isto é un No, clásico, este é un clásico. Hai que levar a contraria a Concha. A ver, Concha. A ver. A imaxe que a ti gustan os extremos tanto, encantache un extremo e outro. Entón, a imaxe que ti vendes do pasado ten un pouco de idílica tamén. Tamén había profesores prepotentes, Ya lo sabía, tamén había claro. profesores que porque me da la gana, Ya. o sea, e non había ningún tipo de explicación. Y la letra con sangre. Efectivamente, claro, sí. efectivamente. Pero de lo uno Entón, hemos pasado claro, al otro. entón, No es que yo sea de extremos, es que este país, España, es de extremos. Espera. E este extremo tamén existe hoxe en día. Tamén existe, pero non é o único extremo. Quero dicirche, no medio penso que pode estar algo parecido á verdade. Claro. E o respeto non se gaña en tratar a xente de vostede. Non é unha cuestión de pero tratarlo senón o respeto penso que se trata por poñer en valor Y unha profesión. está tan mal el usted. Pero isto é outra historia que non ten nada que ver ca... vale. o tratar de vostede Bien. non ten nada que ver ca educación, porque eu teño bastantes amigas mestras e que traballan a día de hoxe con rapaces novos e non as tratan de vostede e teñen unha relación fantástica. É que todo depende, é que non ten que haber unha regra fixa para todo. No. Pois haber a xente que haberá que tratar de vostede e xente a que non. Eu aí coincido contigo, que, mira, os docentes, o prestixio ganámoslo nosotros. Eu teño claro, desde fai moitísimo tempo, decir, según teño claro que o prestixio ganamos nosotros, tamén teño claro que cando se imparte docencia, hai dous niveles, un que imparte e outro que recibe, eso está claro. Aí deixime dicir unha cousa solamente. Sí. E sí que estou de acordo contigo nunha cousa. Menos mal. Sí que estou de acordo contigo nunha cousa, que é a facilidade que dan, e xunto aquí unha cousa con Eva, a facilidade que dan as redes, os whatsapps, Sí. para que todo o mundo opine Paliada. de todo. Pero este sí que é un mal endémico de, non sei se da sociedade actual, en xeral, ou deste país. Este país ten un mal endémico que é que todo o mundo entende de educación Sabe e de fútbol. todo. De todo, de todo. No, A día de hoxe, sobre todo de educación e de todo el mundo fútbol. sabe de todo. De educación, de fútbol, de Sí, televisión, sí. todo De o mundo todo, sabe todo de el todo, mundo de todo o sabe que de faz. todo. Pero é outra historia. Pero aí sí que estou de acordo contigo, que a xente ás veces debería de pensar que lle parecería que estiveran todo o día opinando do seu traballo, Pero da súa vida diaria. Vale, pero como me cortaste un momento y hay una cosa interesante Pero que tamén sí que corté a quiero... Julio, ¿eh? Sí, Después tamén ten que ir a- vale, sí que quiero decir, vamos a ver, efectivamente, vamos a ver, no es la profesión de profesor, digamos, aquella que tiene que tener las personas más justas, más notables. Vamos a ver que en todas las profesiones efectivamente hay de todo y sigue habiéndolo aún a día de hoy. Este día me decía un chaval, y esto quiero decirlo para si llega a algún sitio, que concretamente en un centro de enseñanza pública muy cerca de aquí, pues había dos profesores concretamente que, porque el chico venía de la concertada, le dijo la profesora: tú lo tienes muy difícil para aprobar, viniendo de donde vienes. Un chico que su media había sido notable, o incluso no sé si sobresaliente, no recuerdo ahora exactamente, voy a dejarlo en notable para notar. Y luego tenemos también el otro extremo, es decir, o en esa misma línea, el profesor que por el hecho de que el chico no es no es gallego parlante, le dice: tú mientras no hables gallego nunca aprobarás esta asignatura. Pero se lo dice no en el tono que podía decirle: oye, mira que si no, no, se lo dice en medio de toda la clase, le está poniendo ya en el disparadero, ¿vale?, de que el resto de los compañeros, y yo eso sí que lo sufrí en carne propia. Es decir, uno de mis hijos, concretamente el mayor, porque con el pequeño ya puse reparo, tuvo una profesora que posteriormente expedientaron, creo que esto ya lo he contado aquí, que le decían cosas incluso como: tus padres no te quieren porque no te hablan en gallego. Entonces, cuando llegamos a esos extremos, claro que los padres tienen que tomar conciencia. Estámonos metiendo en Claro, un terreo, claro, Concha. claro, no, pero Estámonos digo que metiendo en sí. un terreo, solamente te voy a decir, Sí. estamos en Galicia. Sí. En Galicia hai Hai que dúas hablar linguas gallego. oficiales. Perdona. Dúas linguas oficiais. Perdón, Dúas. sí, bien. Dúas. Entón, se ti estás nun centro galego, Sí. tens que aprender galego. Sí, porque estás, pero desde el cariño, oficial. no desde la imposición. No, igual Desde que el castelán. cariño, Igual desde que el castelán. cariño. No Estamos estoy en de acuerdo. Galicia. Dúas linguas oficiais. Dúas. Sí, Non hai bien, unha lingua e outra bien. máis pequena. Pero desde el cariño. Dúas linguas oficiais. Desde el cariño. Dúas linguas Carlos, oficiais. Desde el Carlos, cariño. mira, Dúas linguas oficiais. Nos Desde el ese cariño. debate que ahora está... Dúas linguas Mira, oficiais. E mira, podemos seguir aquí mira, ata... Este non é sobre as linguas Carlos, do programa, Pero que gabriu. Vámonos No, cerrar nun he minuto. Mira, comenzado el ese debate profesor. que se está dando ahora en Sí. Baleares, que se está dando ahora en Valencia, nos aquí en Galicia solucionámoslo fácil, e é moi fácil. É unha línea moi clara, ademais. Un rapaz, cando na nosa comunidade autónoma acaba eso, ten que dominar con eficiencia Exacto. os tres idiomas, o inglés, o galego e o castelán. Exacto. Non hai outra... Pero cales son as oficiais?
Galego é, si O inglés non, a que non? No, Eu non teño nada en contra do inglés, pero digo, o inglés para defenderse no mundo. Bueno, centrémonos outra vez onde estábamos, que Eu estábamos... vou retomar o tema onde estaba. Mira, efectivamente. nós temos claro que ten que haber dous niveles para dar clase. É dicir, un nivel do que imparte e un nivel do que recibe, eso está claro. E logo o prestixio xa o gana cada un. O que non pode ocurrir tampouco, e iso decímolo, é que ningún pai pode decaer dos seus dereitos que é ser pai, é dicir, tú tens que ter unhas normas, un rapaz non pode aparecer ás 3:30 da mañá con 11 anos con metílico, cousas dese tipo, e o docente tamén ten unhas responsabilidades, e é de ser docente, non pode ir tampouco de colega dos seus alumnos. Outra cousa distinta que non podemos volver ao que pasou fai moito tempo, que ten que haber conectividade, que tens que chegar aos alumnos, pero o alumno tamén ten que saber hasta onde pode chegar. Cando tú estás fora hai unha situación, pero cando tú entras na aula hai outra situación totalmente distinta. E iso está claro. Non sei o que detectamos claramente é iso. Temos uns rapaces, por aí é onde falla o sistema. A xente que está dando clase dáse cuenta que os grandes problemas que temos nosotros temos en primeiro e segundo da ESO. Más en segundo que en primeiro. Idades? Sí, porque os expedientes están aí, o 85%. Idades? 14, Primeiro, 15, no. 14, que primeiro non porque están recién aterrizados. Terceiro, cuarto, segundo, terceiro, Claro, cuarto. Cuarto por xa qué? casi Porque está eses rapaces desconectaron do sistema educativo fai moito tempo e a administración e a propia lei lles obliga a estar hasta os 16 anos nunha clase. Entonces, ese rapaz, por eso nosotros tamén temos que entender estas situacións. Hai un rapaz que se senta nun aula a unha hora ás 9 da mañá e que está oindo chino hasta as 2. Tú imagínate que te mandan unha conferencia sin cascos ni nada e te sentan ali día tras día tras día tras día estás escoitando chino. Por eso digo que falla a administración e nosotros temos un traballo que facer e é que precisamente a administración teñe que dar salida a eses alumnos, pois tendrán que facer cousas de manipular, a FP básica que non funciona porque está mal organizada, pero aos 13, 14 anos un chaval ten que ter unha opción que lle permita ir a algo que non podes ter un rapaz 3 anos escoitando chino, non pode ser. Eva. Sí, sobre eso. Eu creo que é verdad que ti dis unha cosa moi importante, pero eu creo que un dos problemas que máis conflitos está xenerando por volver a tema de relación entre os pais e entre as familias e a escola, entre os pais e a escola, non tanto os alumnos, porque evidentemente que este problema que di ele é un problema que teremos que abordar antes ou despois, pero que ten moito que ver co sistema social e vai engarzar co que vou a dicir agora, creo. Hai un problema, ti decías, por que se perdeu o respeto aos profesores? É dicir, de repente, tal, bueno, eu creo que non é tanto o tema do usted, eu nunca me trataron os meus alumnos de usted na vida e creo que me teñen respeto. E ademais, nunca tiven problemas, creo que levo 30 anos dando clase e podo decir, non vamos a tocar madeira porque igual mañán o teño, pero nunca tiven ata día de hoxe ningún problema serio de enfrontamento con un alumno, nunca. Nin, bueno, máis alado da discusión por unha nota ou estas cousas, non? Pero dentro de sempre de feitos formales e estiven traballando en sitios moi duros. Ni siquiera coas familias tampouco, máis alá de algún toma e daca sobre un aprobado máis ou menos en xunio. Que ocorre? Eu creo que o sistema educativo ahora mismo, e por eso se perdeu un pouco de respeto, pasalle un pouco tamén con diferencia á sanidade, porque se xogan outras cousas, non? Está en que a educación pasou de ser algo que daba prestixio incluso tamén ás persoas, pero que non era necesario, a ser unha especie de servizo na que os usuarios reclaman determinadas cousas que a escola ten que dar e que non sempre damos. A veces porque non podemos, a veces porque as persoas non poden, porque non é unha relación, non é como ir a un comercio, ti vas a un comercio, levas cartos e devolvenche o que compraches, sin maiores problemas. Na escola, inda que leves cartos, inda que vayas a unha privada, vale? E eu sei de compañeros que están na privada que teñen o mesmo tipo de problemas, ti pagas, pero non te devolven un título. Pagas porque te formen, non porque te den un título. E entón vivimos nunha sociedade que evidentemente non ten salidas para a xente que non estudia, cada vez menos. É dicir, cada vez os rapaces, un rapaz de 14 anos ou de 15 anos, antes podía non estudiar e ir ao mercado laboral, de alguma maneira, agora es que non pode ir sin un título de eso ao mercado laboral, porque non lle fan un contrato. Ni siquiera un traballo basura, é dicir, porque non te fan un contrato sin o título de eso. E o título de eso, cuarto de eso, xa ten un nivel, porque os currículos foron aumentando durante todo este tempo, porque vivimos nunha sociedade do coñecemento, na que eu vivín, eu sempre digo, o bacharelato que eu fixen, é moito máis fácil que o que fan estes rapaces agora. Non porque
digamos, o noso non fora complexo e tal, sino porque agora teñen unha cantidad de información que xestionar que é absolutamente imposible. Os profesores estamos desbordados e eles tamén. Entón, que ocorre? Que de repente os pais se atopan con que teñen os fillos nun sistema educativo que supón que teñen que darlle un título e de repente eso non ocorre. E é unha tragedia, porque é unha frustración enorme, porque además é unha frustración sin salida. Ese rapaz, ao que ti non aprobas, non vai a ningún sitio. Eso para unha familia... Claro, hai familias que, porque teñen moitos recursos ou tal, solucionan de outra maneira, non? Claro, eles para algunhas dicían, é unha tragedia. Eles dicían agora, creo que era Xulio, non? Como que chegaban aos 13, 14 anos, non? Como se están escoitando chino, non? Pero claro, supoño que este problema non chega cando teñen 13, 14 anos, non? Hai... Viene de unha base... Alguna vez de atrás, claro. ¿no? Claro. Claro. Estamos aí, é onde se estanca a situación, eles xa dan todo por perdido, pero alguna vez de atrás. O que pasa que é o que falamos. O profesorado en primaria vai arrastrando moitísimo máis o alumnado porque está preparado para esas situacións. Sí, porque os rapaces son máis pequenos. Son máis dóciles, non, claro, esa situación. Non é o mesmo pelear cun rapaz de 9 anos que pelear cun rapaz de 12, 13. Pero parece contradictorio porque dicíamos que era a época en que máis iban os pais a falar cos profesores. Claro. Que parece contradictorio, non? Claro, en la cuestión... Sin embargo, mira, Concha, pero deixa falar a Concha. pero antes de que fale, Concha, é a época na que máis van a falar con nosotros, pero non é a época na que máis se preocupan dos estudios de seus fillos, Cuidado, porque aí mira, a preocupación que había fai moitísimo tempo, eu recordo por meus pais en general, non tiñan maiores conocimientos, pero sí que había unha preocupación diaria de que isto funcionara. Contéstache, Concha, e así establecemos diálogo. Sí, no, vamos a ver, yo ahí sí que estoy en total desacuerdo contigo. Creo que los padres en la época de, o sea, segundo ciclo y de infantil y primaria, creo que sí están al pie del cañón con los chavales, sí ellos detectan ya que los chavales pues empiezan a vaguear o intentar escaquearse o tal. ¿Cuál es el problema? Yo creo que el problema va mucho más allá. Y el problema es que cuando cumplen los 10, 11 años, según la fecha de nacimiento, pasan a ese ciclo de secundaria donde establecen relaciones no con sus iguales, sino incluso con gente de 17, 18 años. Y cuando tú juntas a un chaval de 10, 11 años, que puede traer incluso de atrás, arrastrar una dificultad de aprendizaje o incluso también un problema de esfuerzo, de que, bueno, pues los padres, lo que hablaba antes Eva, lo han sobreprotegido hasta el extremo de que se sientan con él a hacer todos los deberes del cole, a que intentan estudiar y memorizar con él sin entender que no es cuestión solo de memorización, sino que es cuestión de interiorización y de entender lo que está leyendo. Cuando todo eso no se ha trabajado en primaria, cuando llegas a secundaria y te encuentras frente a ese problema, como comento, de establecer relaciones no de iguales, sino de superiores, cuando además tienes poca participación de esfuerzo y cuando además los padres empiezan a soltar un poco ese cordón umbilical, ¿no? Y resulta que o ya están muy ocupados también en sus trabajos, en sus quehaceres diarios, o el chaval también les pone límites o les engaña también de decir, no tengo deberes, no tengo nada que hacer, no tengo tal. Ahí es donde se produce el gran problema. Y yo le digo siempre a los chavales, es decir, los profesores y a los padres, porque a veces me toca también con los padres, que me llegan al centro... Establecer diálogos entre os tres, que está de esos tres, soltando uns monólogos, porque Julio creo que quere contestar. Sí, porque non estou, claro. Concha, non estou de acordo, porque eu teño un irmão que é docente tamén, e que cando chegou ao centro, porque dicen que o bullying é da hora, o bullying houve toda a vida, era o máis pequeniño da clase. O que pasa que non se chamaba bullying. Claro. Colgábano na percha, porque era pequeniño e tal, e me refiero, e ese rapaz, no antigo bachillerato aquel de 5 anos, que logo había reválida, tiña 7 anos de diferencia co resto dos alumnos, e non pasaba nada disso. É dicir, eu estou, pero convencido, de que neste momento nós temos expedientes de alumnos de primaria neste momento. De alumnos de primaria, que é a gran preocupación que ten a nosa organización. Nós non podemos entender... pero expedientes por los padres. Expedientados pola administración. Claro. Administración. E hai máis expedientes en primaria que en bacharelato. A ver, nos estamos asistindo a unha cuestión... Explícame isto de expedientados que ahora me pregunto. A administración abre un expediente a un rapaz de 7 anos, a un rapaz de 7 anos, péchallo, porque non só temos os que pechan, por causas graves. Graves, me refiero...
que realiza, entiendo, el niño, no los padres. O alumno. Ah, o el alumno. Pero claro, pero cando un alumno de 8 anos é expedientado e hoxe leemos na prensa que 200 pais teñen que denunciar aos seus fillos, temos que empezar a facer unha lectura. Ah, bueno, sí, Temos pero que eso empezar lo a llevo facer yo unha lectura. diciendo Temos que mucho empezar a tiempo. facer unha lectura do que pasou en Bilbao, do que pasou en Valencia, do que pasou en Madrid. O cuando leemos las estadísticas estas que presentáis vosotros en la revista, Pues esa que preocupación dice que temos nós. agresión y amenazas de los padres estamos en torno a un 3%, Incrementando. pero acoso, cuidado, acoso de los padres hacia el profesorado estamos en un 29%. Vos creache... Perdón, Eva. No, a ver, eu creo que isto é unha bola de neve, é verdad, non? Empezase por pouco e termínase en expedientes de rapaces de 7 anos. Sí, Entón, estamos cando aí. ti chamas aos pais, e eu non é unha cousa que me haya pasado unha vez, nin dúas, nin tres, sino que cando son tutora, este ano non son, pero moitas veces que son tutora, este ano me pasa en diferido, porque me pasa a través da tutora, na que ti avisas aos pais de que ten un fillo que non ven sistemáticamente a clase, vale? Idade? Pois estamos Máis ou falando menos, de rapaces de 15, 16, 17 anos, que son os que dou e que non ven, ou che faltan, pois o mellor leva faltado xa 15 veces a clase, e ti chamas a familia, vale? E a familia ven inmediatamente, son familias implicadas, non estou falando de familias desestructuradas, familias implicadas, con niveles económicos normales e culturales normales, e veñen ali e che din, no, é que o meu fillo estaba comigo, porque fomos ao médico, e dicen, pero oiga señora, algunha vez eu teño dito a algunha nai, se o vin, no, pero además decirlle, hoxe pola mañá faltou. É que hoxe fomos ao médico, e dicen, pero se estaba na cafetería de Bertamiráns cando baixei que salín de clase, que médico? Pero son capaces de justificar. E ante unha justificación dun pai, que isto é algo que o sistema educativo non ten ben traballado, creo, a nivel de norma, claro, o profesor pode decir, non me vale, traigamos unha justificación oficial. Pero habitualmente eso non vai a ningún sitio, porque se o pai justifica que digamos, o que ten a autoridade sobre o fillo e de quen depende o fillo, eso queda en agua. Claro, eso pode parecer unha tontería, pero un rapaz que non ven nada, que falta habitualmente a clase, logo claro que lle sona chino. Todo se senta ali e o día que ven lle sona chino. Vale? E cada vez eso, claro, eso é unha bola de neve. Ao final, cando ti o queres obligar a vir a clase, te atopas con unha resposta dese adolescente absolutamente fora de tono. Fora de tono desde a túa perspectiva, claro. Eu non fai nada, hubo uns alumnos que tiña que vir a recuperación e non viñeron. Entón me sorprendí, non? Porque tiñan asignaturas suspensas, alumnos de primeiro de bacharelato, estamos falando, xente que está en enseñanza posobligatoria, que está ali porque quere, que podía estar en unha formación profesional ou en outro sitio. E entón comuniquei este evento aos titores, porque dicen, bueno, dillo aos pais, non vaya a ser que logo teñamos en bronca, non? Por este tipo. E ya chamou ás casas e os rapaces habían mentido, efectivamente, non? E entón, falas cos rapaces e che din, pois non teño máis que facer eu. E dice, oye, pero que acabo de falar? E a min que meu pai que... É dicir, non hai... Non hai respeto ni hacia claro, los padres. Entón, Además, yo siempre digo una cosa a los padres. Cuando el problema con los chavales de falta de respeto empieza en la casa, pero después... que en la casa, digamos, es como su primer núcleo de confianza, pero es que después el siguiente paso es el colegio, son los estudios. Es decir, cuando fallan en casa las estructuras de respeto, de educación, de buenos modales, eso automáticamente se va a trasladar al colegio. Vos quedastedes no ano 2005, que era algo que adiantabas antes e quería falar cara a eso, cara a recta final, a figura do defensor do servizo, do defensor do profesor, non? Mira, nos esta figura creouse por un motivo, e é que nós tamén o temos que decir, Galicia é un sitio privilexiado para dar clase, é dicir, é unha organización seria, profesional, me refiro, somos todos docentes e non ganamos nada precisamente remetendo contra a nosa profesión. Galicia é un sitio privilexiado para dar clase. Teño un fillo dando clase en Madrid, Andalucía é un sitio problemático, sobre todo onde hai moita interculturalidade, aí solemos ter algo máis de problema, pero Galicia é un sitio privilexiado, o número de expedientes son mínimos, as cousas hai que decilas. O que pasa que nosotros detectamos que estes últimos anos, sobre todo, nos enfrentarnos aos alumnos, eu creo que estamos todos capacitados porque é o noso traballo. Nos o que non damos asimilado é que teñamos que ter un control sobre os alumnos e agora que tamén vayamos a ter que ter un control sobre os pais porque nos generan moitísimos problemas. Aí están as estadísticas, me refiero a nosotros, non facemos nada máis que descolgar un teléfono e resolver problemas, nada máis, e reflexalo. Pero é que hai outro dato importantísimo e é que
máis que nunca este ano vanse jubilar 1100 profesores en Galicia. E máis que nunca, tú sabes polos compañeiros, en canto aos 60 anos se poden marchar, cousa que antes non ocurría, sobre todo en secundaria, que agotaban hasta os 65, incluso pedían prórroga hasta os 70, hoxe naide pide prórroga hasta os 70, hoxe naide se queda hasta os 65, en canto ten oportunidade, e vas a un centro a falar co profesorado, e o primeiro que che dice, Julio, hasta cando se vai manter a jubilación anticipada? Me vai a coller ou non me vai a coller? Porque a xente está deixando marchar, e iso é malo para unha profesión. Pero por que queima moito? Porque temos máis problemas cos pais que cos fillos. As problemáticas aumentaron, Sí. é dicir, antes o profesor de secundaria non precisaba facer este tipo de intervencións das que estábamos falando ao principio, non? Sobre a saúde dos rapaces, o feito de que veñan máis ou menos alimentados, de que estén supervisados na casa, todo este tipo de intervencións. Falta Eu, de cando respeto, empecé a control. traballar aos 30, fai 30 anos, vamos, e tiña clases de 45 alumnos e de 46 Clases alumnos, antes eran máis numerosas que sin son maiores problemas. O que pasa que, claro, tamén é verdad que a secundaria non iba todo alumnado, que estaba Había filtrado FP, xa, sí. cando chegaban a secundaria xa había un filtro, Exacto. e entón, claro, vivíamos nun mundo privilexiado de alguna maneira, ¿no? De feito, a maior parte do alumnado terminaba bacharelatos, e maiores, bueno, había algúns que non terminaban por non facer o COU, pero, bueno, hasta terceiro terminaba todo o mundo e tal. Ese mundo acabouse. É dicir, agora atendemos problemas que tradicionalmente antes se atendían nas escolas, ¿no? Que sempre había rapaces con déficits familiares, nos que te tiñas que preocupar. Eu recordo unha vez no Instituto de Ames que tivemos que trasladar un rapaz para un centro e houve que ir a comprarlle o neceser. A xefe de estudios foi a comprar o neceser, non entra dentro das súas funcións, Pero xa non só evidentemente. iso, o problema hoxe Pero nadie é- quere facer unha actividade extraescolar, exemplo. unha persona que hoxe ten o valor, porque hai que decir esa palabra, ten o valor de coller e marcharse cunha excursión con uns rapaces desta edad en Londres, hai que facerlle un Eu vou a monumento, por Grecia. qué? Claro, hai que facer un monumento, por qué? Porque ao final pasa calquer cousa, e o máis normal é que acabe no xuzgado. Sí, sí. Claro, por eso digo que estas cosas non pasaban nunca. Efectivamente. Eu recordo, fai nada, foron levar uns rapaces aos bombeiros ali en Lugo, baixaron pola barra, unha rapaza que xa iba fastidiada dun brazo, pois apareceu denunciado o profesor, o director, que non había ido nin á excursión, pero como era o director do centro, Que claro, nosotros ao final, responsabilidade. claro, nosotros esas cuestións de antes, un E pai además- tiña outra valoración do traballo que facía, porque sabe que eu reconozco que algún pai ven a falar con nosotros unha vez e dice é que eu non podo co meu fillo, e tú estás pensando para ti, hombre, pois eu podo co teu e con 29 máis. Claro. Si é curioso que, por exemplo, con respecto ás excursións, hai unha cosa que a mí me chama moito a atención. Ti antes ibas de excursión e ninguén che preguntaba, ¿no? Ahora pregúntache se te pagas a viaxe. Sí, sí, O sea, vas sí, con sí. 30 E alumnos canto de che dá o centro excursión para ir? e tes os pais preguntándoche por que non te pagas a viaxe, hombre. A ver, eu vou traballando, se me quero ir de excursión pagándome a miña viaxe, me vou sola. Sola, Eu vou coa moitísimo tua familia, máis cómoda, claro. moito máis Pero agradablemente. fíjate, ya hay, quiero resaltar también una cosa, el trabajo de las AMPAs. Yo recuerdo, vamos, yo ahora hace mucho tiempo que no ejerzo E como como madre. eras como nai? Ibas moito a... Yo sí, era preocupada y estaba pendiente de lo que E hacían a quen mis lle dabas hijos. a razón os... Siempre se la di al profesor, siempre. Y tengo que decir que no estoy todo de acuerdo con mi actuación en aquel momento. Creo que en aquel momento sí que tendría que haberme cuestionado alguna de las cosas que pasaban, ¿vale? Pero, dicho esto, también digo lo de siempre, es decir, ningún profesor coge manía a un alumno si no es porque hay algo que no está funcionando bien. Pero Bueno, independiente... yo no estoy de acuerdo, y soy profe. Vale, bien, vale, pero quiero decir, normalmente puntualizar. hablamos, volvemos a la Eu iba- generalidad. eu iba a puntualizar Vale, tamén. Bien, volvemos Ao final- al tema ao final de la estamos falando de generalidad. persoas. Claro, e Exacto, hai un anuncio que exacto. sale na televisión con unhas exacto. ovelliñas pequenas Bien. e unha ovella negra que sale alidiante, e a veces Pero cando eso te pasa en sentas todas diante las dos alumnos profesiones. ves a ovelliña negra Es lo que acabo alidiante de tamén, decir, o sea, es lo que lo acabo de decir ahora mismo, es decir, jamás cuestioné Otra cosa. las resoluciones o las sanciones o la forma de actuar de un profesor. No lo cuestioné porque además yo venía también de ahí, entonces no iba a cuestionar algo que después, posteriormente, conociendo determinadas situaciones, claro que me lo hubiera cuestionado y hubiera actuado de forma diferente. Pero dicho esto, tengo que decir que antes las AMPAs tenían una actividad en los centros escolares. Hoy en día, que me perdonen si soy crítica en ese aspecto, pero el trabajo de las AMPAs no se ve, la preocupación de las AMPAs no se... Y al fin y al cabo, las AMPAs ¿qué son? Se supone que son el colectivo de padres y madres de los alumnos que están en un centro educativo. Eso también yo creo que es significativo, ¿no?
Eu penso que teñen unha labor moi importante que facer as AMPAs. Claro. E o que pasa é que a veces, claro, se sobrepasan límites. Igual que non é verdad que os profes seamos santos e que nos haya que dar sempre a razón, como todas as persoas podemos cometer erros e todos temos os nosos vicios e os nosos defectos e, por exemplo, en igualdade de xénero non sempre actuamos como deberíamos ou non sempre... E as familias están aí tamén para defender os dereitos dos seus fillos, evidentemente. E un profesor se pode equivocar a poñer unha nota nun examen, tamén se pode equivocar. E tamén algúns lle costa máis recoñecelo que a outros, pero bueno, eu creo que ahora mismo hai cauces a mí me para que duele os más pais... cuando se emplea la propia ideología para adoctrinar a los Pero hai chavales. cauces, Eso sí me preocupa. pero hai cauces Claro, sí, mira, para contestar claro, a eso, pero o problema creo. das AMPAs hoxe, a xente que estamos nos centros, que nos movemos polos centros e por aí, vémolo moi claro. Tú diferencias claramente cando un AMPA é un Funciona AMPA de ou pais e funciona porque ten un interés propio polos chavaceles que hai aí, e cando un AMPA está politizada, porque moitísimas veces o que estamos atopando agora é que isto é un trampolín para, e non hai cousa peor que na sanidade e na educación meter a política, entonces... O simplemente es un abandono, es decir, tienen el AMPA como tal institución porque debe de existir, pero no hay la preocupación de estar ahí Eu creo y que de os reivindicar pais- aquellos derechos que le corresponden como padres y como A ver, as como AMPAs teñen varias hijos. funcións Sí. que eu creo que están en moitas ocasións ocultas, pero que deberían estar aí. Por exemplo, velar porque efectivamente haya unha actuación dos profesores a nivel ideolóxico nos centros correcta. Tamén teñen teñen que velar tamén porque o centro oferte a oferta académica que faga falta para o entorno, porque eles saben tamén que é o que lles fai Que falta, teñen un bo non? funcionamento, é primordial porque teñen ali os seus E fillos, logo eu. que intenten mediar nos conflictos, non? Tamén entre as persoas, exacto. sobre todo cando son conflitos globales. Ahora, eu creo que os conflitos cas AMPAs son menores, en xeral. Normalmente os conflitos cas AMPAs solen ser dirección AMPA, porque non gustan, non, algunhas decisións ou polo que sea, non? E os No, pero yo no regulamentos hablaba e del tal. conflicto del AMPA con los centros escolares, no hablaba de esto, hablaba de la preocupación. Es decir, que parece como que las AMPAs son un mero artículo, digamos, de organización, pero que a la hora de funcionar activamente, esa función se ha perdido, es decir, se ha diluido. Pois outro día falamos das AMPAs. Facemos un programa todo sobre as AMPAs. Julio Díaz, Eva Garea, Concha Lavid, moitísimas grazas, os tres. Moitas Gracias gracias a a ti vosotros. por A ti. aguantarnos. No, se ao final non aprendo unha chave de cousas, non sei se será mellor este mundo ou o pasado, pero bueno, alá no medio supoño que é unha cuestión de evolución, o que nos queda por ver seguramente. Nos marchamos, continúa na programación de Correo Televisión, sexan moi felices. Asador Restaurante Bacabella en Bertamiráns, Pastelería Salón de Té Dulce Victoria no Milladoiro, a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns e a Alianza Francesa en Santiago patrocinan Escola de Pais.